Son Marilo Candedo, profesora de Pedagogía Social na Universidade da Coruña, para animarvos a formar parte do Colexio de Educadoras e Educadoras Sociais de Galicia, se ainda non estades integradas nel, porque se necesita persoas que realmente asuman a participación en colectivos e en ámbitos que defenden os dereitos da cidadanía, como é o caso do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais, e tamén que defenden, forman, informan, crean sinerxías entre os profesionais, crean confianza, crean soporte mesmo emocional para desenvolver a profesión, como é o caso de unha entidade da categoría e do dinamismo que ten o Colexio de Educadoras e Educadoras Sociais de Galicia. Non podedes faltar.